2 anos despois volven os premios Martín Codax da música. A esta 8ª edición inscribíronse máis de 400 proxectos dos que saíron o medio cento de artistas ou bandas finalistas que optan a premio. Despois de que se presentasen máis de 400 proxectos a esta edición, pois hoxe anunciamos aquí o que son os finalistas desas 17 categorías musicais e tamén dunha dos Organistrum ou de medios de comunicación. En total, 51 proxectos que pasan a gran final, que comezan as votacións este vindeiro 11 de outubro ata o 24. Dende a organización poñen en valor tamén o esforzo do sector nun momento tan complicado. Creo que estes premios deben ser un recoñecemento a toda esa labor, a toda esa labor de todas esas músicas e músicos que sin poder actuar en directo, non, con moitísimas restriccións que foron os grandes pagadores tamén a xente da cultura desta pandemia, pois agora poidan retomar, volver a certa normalidade. A adega Martín Codax volveu a coller a festa onde se desvelaron os nomes dos finalistas, en total medio cento, 3 por cada categoría. Na categoría da música folk, por exemplo, atopamos nominados de moi curta idade, sen dúbida toda unha canteira para a nosa música. Bueno, pois eu creo que é algo a destacar, dende logo, pero que non creo que teña moita relevancia, por así dicilo, porque non creo que a idade sea un factor moi importante niso, non? Senón cada persoa como é o que pode facer, pero a verdade é que tamén estou contento por esa parte, por ser o finalista máis xoven. Pois moi ben, estamos moi contentas por ser finalistas. A verdade é que, fai poucos meses que sacamos o noso primeiro disco, que lle pusemos moito amor, moito traballo e moitos aforros. Ter este recoñecemento danos folgos para seguir traballando. Noutra categoría, na infantil, compiten Brais as Hortas e Peter Pan, Paco Nogueiras e Chuche Samil. Como me sinto? Pois mira, a verdade é que me sinto moi ben porque os premios Martín Codax da música están tamén feitos para amosar o talento dos músicos e as músicas galegas, non? E a continuidade, o esforzo, a labor de todas as profesionais e profesionais que estamos no sector pois creando, que é o noso obxectivo, crear cousas fermosas. A banda da Loba na categoría pop e indie, o Coro da Rá ou Encaixe na sección de grupos vocais ou a banda de Meaño na categoría de bandas de música popular son outros dos nomes propios destes premios Martín Codax da música. Os premiados coñecerémolos o vindeiro 27 deste mes de outubro.